Home, para min son os premios, dende logo, aínda que nunca gañei, son os premios máis importantes das letras galegas, e a festa esta en San Simón dende hai 6 anos, pois creo que é o momento cumbre de todo o ano literario galego. A ver, supoño que aquí as novedades chegan sempre con un pouco de atraso, pero sí, evidentemente ten que haber unha muda xeracional. Eu creo que nos últimos anos está clara, hai unha xeración de xente moito máis nova, de xente que anda nos 30, nos 40 anos, e que se está incorporando ao sistema literario galego, ademais con premios de renombre como que acaba de levar Yolanda Zúñiga este ano. E sí, evidentemente, eu xa, por exemplo, adoito ambientar as miñas novelas lonxe deste país, pero bueno, polo menos este ano gañou Serais unha novela que está ambientada en Sao Paulo, que é algo que agradezo moito, porque parece que a nosa lingua só parece apropiada para falar do noso, de todos os días, pero non, ao contrario, a nosa lingua vale para falar de calquera lugar do mundo, de calquera cultura do mundo. Eu declarei hai unhas semanas que temos a mellor das literaturas peninsulares, e me reafirmo nesa afirmación. Eu creo que a nosa literatura é moito mellor que a literatura que se fai en castelán, en euskera, en catalán e incluso en portugués. Só precisa de máis lectores e de xente que lle dé unha oportunidade. Hai lectores que leen a cotío traducións en outras linguas do Estado español e que ao mellor por un presuicio lingüístico cultural non se achegan á narrativa galega, pero eu penso que estamos vivindo un momento excepcional, que ao mellor non está acorde co momento de perigo e de casi de extinción que está, dos ataques que está recibindo a nosa lingua, pero quizá ves por ese problema dos ataques a nosa lingua o momento creativo é excepcional.